O BNG presentou unha solicitude no Concello para a celebración dun pleno extraordinario no que se aborden de xeito monográfico os problemas que a día de hoxe máis se preocupan os ribeirenses. Así, os nacionalistas aluden a cuestións como recortes sanitarios e educativos, os problemas crecentes no tráfico e no transporte público ou a falla de mantemento nos espazos públicos, entre outros asuntos. Ahora que empezamos un curso político novo, o último antes das eleccións, creemos que hai suficientes problemas diarios da vida normal que temos que resolver. Creemos que é necesario falar de cousas como a limpieza da cidade, dos servicios que non están funcionando. Temos ahora o principio do curso escolar, aunque sabemos que o profesorado non depende directamente do Concello, si depende da Xunta de Galicia. Entón, están empezando os colexios sin todo o profesorado, e despois agravado por o problema que estamos tendo xa toda a ciudadanía, que é o transporte público. Para o BNG, moitas das culpas destes problemas ten ao propio equipo de goberno, que mira para outro lado e non dá resposta ás demandas reais da veciñanza. Hai decisións que crean malestar social por decisións da Xunta, pero tamén hai outras decisións que toma o Partido Popular a nivel local de maneira unilateral e sen contar con absolutamente ninguén, que tamén están provocando un malestar social. Non xa ben dixen que podía ser a falta de mantemento dos equipamentos e espazos públicos, pero tamén vemos obras de reforma como a Rúa Castelao en Aguiño que están levantando un malestar social por decisións unilaterais deste equipo de goberno de non querer consensuar esas reformas con absolutamente ninguén. Dende o BNG anuncian que están a traballar nun plan de resposta con medidas concretas e inmediatas para poder solucionar os problemas do día a día da veciñanza. Chegar a acordos que susciten consensos que permitan mellorar os investimentos que se fai por parte do Concello de Ribeira en determinadas cuestións, e cremos que hai algunhas que se deben tomar de maneira inmediata, non? Como poden ser, por exemplo, a creación de zonas verdes, a remunicipalización do centenario e tamén aumentar a participación veciñal en certos investimentos para evitar que levanten ese malestar social.